certificado non me fagas hoxe, que non é certificado. Estás de... Oh! Déxate bravo. Estás de vacacións. Pois está ben. Pero que lle echar moi tarde. Sí, sí. Todas, ainda me quedan todas. Ya non entendo. En o verano non collín nada. Ben que te quedan tamén. Non nos quedan todas. Pois ide apurando. Pa semana que ven, espero estar fora xa. Pois eu sempre É súa que tú de vacacións. Eu sempre collo o octubre. E tú por que non queres? Este ano non vou a ningún lado. Eu unha semana ao ano é bo que chuto. En que correras? Eu carpintería. Na carpintería, pero que tes? Carpintería? Autónomo, claro. Autónomo. Os autónomos tedes unha desgracia. Os autónomos tedes unha desgracia, di que sí. Di que porque moitas veces un quere tal e non podes. Non, te digo que non. Outra vez dice, non podes. Vacacións non sei, pero os asuntos propios, vou arrear un troido enteiro, ahora xa son un tal. O entroido. Tú po sitio que vas a pedir vacacións por entroido, vai che dicir, tú non vi que entroido real. Tú imagínate que estás en Burgos. Estás en Burgos aquí, eu quero ir ao entroido, e dices ao caldo, entroido, que? Bueno, que es eso de entroido? E xa... Vente comigo, xa Non vou vou acabar en Burgos, tu treino. Porque vai llegar en Burgos. Podes ir para outra parte de España, entonces. Sí, menos Navarra. Menos Navarra, Navarra van ao sur. Bueno, e pois Cataluña ou así é complicado por o rollo de idioma. O sea, deberías acreditar e demais. o catalán. Pasa que... Pero bueno, te podo tocar para Cádiz tranquilamente. Sería un sitio, buenos días. A ver, pero... O carnaval sería un sitio, Non vai a sorteo, nos van nos ofrecer un destinos a vas pedindo e vas concursando, sabes? Sí, sí. Bueno, xa contartes. Hola, buenos días. Hola. Te quiero algún sitio así de playa, sitio así. Para eso no para. Eso é a idea. Despois de matar as cañas, Tocar para Huesca ou para os Pirineos ou por uno de Huesca. Bueno, non anda César xa sabe onde vai eu. Non é conocido. Ainda non sabe onde vai eu. Falta de concelleira. Se vai. Todavía xa me dixo que O línea excusou. Que non- Excusou. que ao mellor que non daba chegar, non Daba sei como se tendes algún... En que dixo que igual non daba chegar. Que si daba avisaba. A mí. No, pero... pero igual No, ya no, ten pero si non avisa que non dá. Que non é? Agora está avisando despois, non? Estábamos todos. Sí, sí, eu estou. Pasou. Sempre veño cantar. Empezamos. Sempre veño cantar. Pois bo día a todos e a todas. Vamos a iniciar o pleno ordinario correspondente a este mes de outubro con 7 puntos na orden do día. O primeiro punto é a aprobación se procede da acta da sesión extraordinaria do 31 de xullo de 2024. Non sei se hai algunha observación Por a miña que parte. formular. Está aprobada por unanimidade. Pasamos entón ao punto número 2, que é o expediente 257/2024, que é a aprobación se procede do expediente de modificación de créditos número 3/2024, modificacións de crédito dentro do vixente orzamento financiado con cargo a novos ou maiores ingresos obtidos sobre os orzamentos. Vale, hai un dictamen da Comisión Informativa de Economía e Facenda Especial de Contas do día 26 de setembro do 24 que di: esta Comisión de Economía e Facenda Especial de Contas examinou detidamente o expediente tramitado para modificar créditos dentro do vixente orzamento por un importe de 96.322 euros con 91 céntimos, con cargo a novos ou maiores ingresos sobre os orzamentados.
logo de ver os informes e certificacións que figuran no expediente e tendo en conta, primeiro, que os gastos propostos son necesarios e urgentes e non se poden ser aplazados ata o próximo exercicio sen perxudicar os intereses da corporación, segundo, que na tramitación do expediente está axustada aos preceptos legais vixentes. A Comisión Informativa, de 5 votos a favor do Grupo Popular e 3 abstencións de veciños de Monterrey e BNG que reservan o seu voto para o pleno, acordan propoñer á Corporación a aprobación das modificacións de crédito propostas, non tanto o pleno acordar o que estime pertinente. De acordo, intervencións Eu absteño a votación. dos grupos. Non está. Tamén. 7 a favor e 3 abstencións. Veciños. Gracias. De acordo, pasamos entón ao punto número 3, que é o expediente 273/2024, que é a aprobación se procede da modificación da ordenanza fiscal reguladora do Servicio de Axuda no Fogar. Hai un dictamen da Comisión Informativa na mesma data de Economía Facenda Especial de Contas do 26 de setembro que di: o alcalde, de conformidade co disposto do Real Decreto Legislativo 2/2004 de 5 de marzo, polo que se aproba o texto refundido na Lei Reguladora das Facendas Locais, propón a consideración da Comisión Informativa a conveniencia de acordar a modificación da taxa da Ordenanza Municipal do Servicio de Axuda no Fogar do Concello de Monterrey. Dase conta do borrador da ordenanza a proposta da alcaldía dos informes xurídicos e técnicos e económicos que justifican a súa aprobación. O alcalde propón primeiro aprobar provisionalmente a modificación da ordenanza municipal, reguladora e fiscal do Servicio de Axuda no Fogar do Concello de Monterrey nos términos recollidos no expediente. Segundo, expoñer ao público este acordo provisional e o texto da ordenanza aprobada por 30 días hábiles, tal como preceptúa o artículo 17.1 e 2 do Real Decreto Legislativo 2/2004 de 5 de marzo, por el que se aproba o texto refundido da Lei 39/88 de 28 de decembro reguladora das facendas locais. Terceiro, elevar a definitivo este acordo se non se presentan reclamacións e se el continuar co expediente ata a súa conclusión de conformidade co procedimento previsto no artigo 17.4 da citada lei. Cuarto, a referida modificación da ordenanza fiscal entrará en vigor e será de aplicación o día de xaneiro de 95 e permanecerá en vigor hasta a súa modificación ou derogación expresa. A Comisión Informativa, por 5 votos a favor do Grupo Popular e 3 abstencións do Grupo Veciño de Monterrey e BNG que reservan o voto para o pleno, acorda dictaminar favorablemente a proposta da alcaldía, non tanto o pleno acordará que estime conveniente. Acordo, bueno, antes de sinalar que, como se explicou na Comisión Informativa, isto non supón un incremento do custe pos usuario, sino que é unha actualización do importe da hora para que a Xunta nos pague máis a hora, o coste da hora, que actualmente está nos pagando sobre 12 euros, no mellor dos casos, chega a 12 euros, estamos falando, pois eso, que actualmente está o prezo en torno a 18, 19 euros, non? Entonces, isto, que quede claro, non? Que aquí non se lle vai a incrementar a tasa aos usuarios deste servicio. De acordo? La reunión voto favorable. De acordo? Nos abstemos. Abstención? De acordo? Pois, 8 votos a favor. De acordo, pasamos entón ao punto número 4, que é o expediente 274/2024, aprobación se procede da ordenanza fiscal reguladora da taxa e de xestión do servicio de rede de sumidoiros, tratamento e depuración de aguas residuais. O alcalde, é o mesmo dictamen da Comisión Informativa Especial de Economía Facenda Especial de Contas de 26 de setembro. O alcalde, de conformidade co disposto no Real Decreto Legislativo 2/2004 de 5 de marzo, por que se aproba o texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais, propón a consideración da Comisión Informativa a conveniencia de acordar a aprobación dunha ordenanza municipal que regula a taxa polo servicio de distribución. Perdón, estou lendo no 274, perdón.
O alcalde, de conformidade co disposto no Real Decreto Legislativo 2/2004 de 5 de marzo, polo que se aproba o texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais, propón a consideración da Comisión Informativa a conveniencia de acordar a aprobación dunha ordenanza municipal que regula a taxa e a xestión dos servicios de redes de sumidouro, tratamento e depuración de aguas residuais. Dase conta do borrador da ordenanza da proposta da Alcaldía dos informes xurídicos e técnicos que justifican a súa aprobación. O alcalde propón aprobar provisionalmente a ordenanza reguladora da taxa e a xestión dos servicios de redes sumidoiros, tratamento e depuración de aguas residuais nos términos recollidos no expediente, segundo expoñer ao público o acordo provisional no texto da ordenanza aprobada por un prazo de 30 días hábiles, tal como preceptúa o artículo 117, 1 e 2 do Real Decreto Legislativo 2/2004 de 5 de marzo, polo que se aproba o texto do difundido da Lei 39/88 de 28 de decembro reguladora das facendas locais. Terceiro, elevar a definitivo este acordo se non se presentan reclamacións e continuar co expediente ata a súa conclusión de conformidade co previsto no artigo 17.4 da citada lei. Cuarto, a referida ordenanza entrará en vigor e será de aplicación a partir do 1 de xaneiro do 25 e permanecerá en vigor ata a súa modificación ou derogación expresa. A Comisión Informativa, por 5 votos a favor do Grupo Popular e 3 abstencións do Grupo Veciño de Monterrey Venterra e BNG, que reservan o seu voto para o Pleno, acorde a dictaminar favorablemente a proposta da Alcaldía, no entanto o Pleno acordado que estime conveniente. De acordo, e aquí sí que se trata xa de implantar a taxa de saneamento e depuración, unha taxa que non existía, pero primeiro a lei obriganos a implantar esta taxa. Logo, os servicios teñen que ser financeiramente sostibles, e sin a taxa pois xa non o son, obviamente, e o que do estudio económico que fixemos salíanos que a taxa debía ser sobre 40 euros, e xa, bueno, aplicamos un criterio restrictivo e xa nos fomos aos 30 euros, bueno, tendo en conta un pouco pois isto, que nos tratamos dun concello rural con unha forte despoboación, entón, bueno, intentamos que a carga impositiva sea menor pos nosos veciños, non? Entón, bueno, quedou marcada aí neses 30 euros que, bueno, pois iremos progresivamente a ver como aplicamos esta tasa a partir do 1 de xaneiro do 25. De acordo? Eu absteño na votación. Nos tamén. A favor? De acordo, pasamos ao punto número 5, que é o expediente 272/2024, a aprobación se procede da ordenanza fiscal reguladora da taxa polo servizo de distribución de auga a domicilio. Tamén o ditamen da Comisión Informativa de Economía e Facenda Especial de Contas do 26 de setembro, o alcalde, de conformidade co que dispón o Real Decreto Legislativo 2/2004 de 5 de marzo, polo que se aproba o texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais, propón a consideración da Comisión Informativa a conveniencia de acordar a aprobación dunha ordenanza municipal que regula a taxa polo servicio de distribución de auga a domicilio no Concello de Monterrey. Dase conta do borrador da ordenanza da proposta da Alcaldía dos informes xurídicos e técnicos e económicos que justifican a aprobación. O alcalde propón, primeiro, aprobar provisionalmente a ordenanza fiscal reguladora da taxa polo servicio de distribución de auga a domicilio nos términos recollidos no expediente. Segundo, expoñer ao público este acordo provisional e o texto da ordenanza aprobada por un plazo de 30 días hábiles, tal como preceptúa o artículo 17, 1 e 2 do Real Decreto Legislativo 2/2004 de 5 de marzo, polo que se aproba o texto refundido da Lei 39/88 de 28 de decembro reguladora das facendas locais. Terceiro, elevar definitivo este acordo se non se presentan reclamacións e ele continuar co expediente ata a súa conclusión de conformidade co procedimento previsto no artigo 17.4 do citada lei. Cuarto, a referida ordenanza fiscal entrará en vigor e será de aplicación a partir do día 1 de xaneiro do 25 e permanecerá en vigor hasta a súa modificación ou derogación expresa. A Comisión Informativa, por 5 votos a favor do Grupo Popular e 3 abstencións do Grupo Veciño de Monterrey e BNG, que reservan o seu voto para o Pleno, acorda dictaminar favorablemente a proposta da Alcaldía, no tanto o Pleno aprobará o que estime pertinente. De acordo, aquí trátase dunha actualización
dos precios da taxa, non? Eran uns precios que eran do 2005, e, bueno, eran uns precios pois, que había que actualizar por todo o que dixen antes tamén, non? A propia normativa e todos os condicionantes económicos e técnicos pois levannos a obriga de ter que actualizar esta taxa. De acordo? Eu absteño na votación. Tamén. Moi ben. Pasamos ao punto número 6, que é o expediente 196/2024, ratificación do acordo da Xunta de Goberno local do 13 de xuño de 2024 sobre a cesión do Concello de Monterrei á central de contratación da FEGAN para os servizos postais e telegráficos. Hai un dictamen da Comisión Informativa de Medio Ambiente, Urbanismo, Vivienda, Servicios e Obras Públicas de 26 de setembro de 2024 que dase conta para a súa ratificación do acordo da Xunta de Goberno local do 13 de xuño de 2024 sobre a adhesión do Concello de Monterrei á central de contratación da FEGAN, para os servicios postais e telegráficos, o cual é do seguinte teor. Primeiro, a Federación Galega de Municipios e Provincias en adiante FEGAN, por acordo da Comisión Executiva do día 21 de maio do 24, aprobou a creación dunha central de contratación como servicio especializado da Federación para os servicios postais e telegráficos necesarios no ámbito da FEGAN e das súas entidades asociadas, así como os organismos autónomos e entes públicos dependentes deles, ao velo do previsto dos artigos 227 e 228 da Lei de Contratos do Sector Público. Segundo, o Concello de Monterrei ten manifestado o seu interés na contratación centralizada do servicio postal e telegráfico e, por lo tanto, está interesado en formalizar a adhesión da central de contratación creada pola FEGAN. Ao ser de intereses para esta entidade a utilización da central de contratación da FEGAN, a Xunta de Goberno local, por unanimidade, acorda. Primeiro, adherirse á central de contratación da FEGAN a fin de poder contratar os servicios postais e telegráficos que sexan contratados por esta. Segundo, adherirse ao contrato centralizado de servicios postais e telegráficos celebrado polo dita central de contratación durante o plazo establecido neste, incluídas as prórrogas que eventualmente se acorde comprometéndose a adquirir os suministracións ou servicios postais e telegráficos que a central de contratación da FEGAN vai adquirir nos mesmos términos e condicións da adxudicación do contrato. Terceiro, emitir o correspondente documento de compromiso de reserva de crédito conforme a estimación do precio do servicio para a entidade que se recolla nos pregos de cláusulas administrativas. Cuarto, en relación ca adhesión específica do contrato centralizado de servicios postais e telegráficos, o Concello de Monterrei obrigase a designar un órgano ou persoa de contacto para manter as comunicacións que procedan coa central de contratación da FEGAN, así como notificar cualquier modificación que se produzca naqueles, nome, apelidos, cargo, teléfono, correo electrónico. B. Proporcionar a central de contratación da FEGAN canta información e documentación lle sexa requerida en relación coa execución dos servicios contratados. C. Poñer en coñecemento da central de contratación da FEGAN as demoras nos prazos de entrega de efectos na prestación dos servicios ou cualquier outro cumprimento total ou parcial relacionado co contrato para a adopción de medidas oportunas. D. Realizar a recepción dos servicios e efectuar o seu pagamento nos términos contemplados no contrato. E, en relación á facturación, proporcionar os seguintes datos que sexan procedentes relativos á oficina contable, órgano xestor e unidade tramitadora, cos códigos DIS. F. Comprometerse a actualizar cualquier outro dato de contacto ou facturación en cuanto a este se produzca. Quinto, facultar ao señor alcalde, José Luis Suárez Martínez, como representante da entidade para formalizar cuantos documentos sexan precisos para a efectividade deste acordo. Sexto, someter este acordo ao pleno para a súa ratificación. A adhesión á central de contratación da FEGAN producirá efectos a partir do día seguinte á data da toma deste acordo e manterá a súa vixencia indefinida en tanto non se modifique, denuncie ou resolva por vontade dunha das partes. A Comisión Informativa, por 5 votos a favor, do Grupo Popular e 3 abstencións de veciños de Monterrei e Benega que reservan o seu voto ao pleno, acorda determinar favorablemente dita adhesión, non tanto o pleno por da cuestión impertinente. De acordo? Eu absteño na votación. Tedes a favor. Moi ben, pois antes de pasar ao punto número 7, o de control e fiscalización das actuacións, non sei se hai unha moción por urxencia que presentar, non hai, pois pasamos entón a robos e preguntas. Unha pregunta, parte de veciños, tampouco non tedes. Bueno, pois,
Se non hai máis asuntos que tratar, pues levantamos a sesión. Gracias. Gracias E a vémonos todos. na festa da vendima do sábado, espero que non. Marcho de vacacións. Bueno, Marcho de vacacións. Tampouco, pero Que van a pasar por motivo de eso. sí, bueno, A ver si puedo año. eso, pues a ver, A salir de que non mucho. venga, gracias. No, Bueno, é unha cuestión que falamos outro día, agradecerlle Ah, ao sí, César. César. No, recos de gata, vai a estar en gata, agradecerlle ao César os servicios prestados, que teña suerte no seu destino. Venga. Vale. concurso de teatro. Resulta que nos enseñaron para un concurso de teatro no Carballiño e teño que ir, non podo faltar. Se me facer obra de teatro. Claro, salgo de traballar e teño que ir a casa. Porque estoy marcha a mañana a 10, porque claro. Outra vez. Esto de ter tanto oficio, Tío, andar na parada non se pode. se pode,